Ola, que tal? Moi bo día. Hoxe vou a falarvos das fresas. É unha planta que pode quedar dun ano para outro, pero para min faise moi importante cada ano levantalas, airealas, sanealas, prepararlle outra vez a terra e volvelas a plantar para que teñan unha boa produción. E invito-vos a vir para mirar como o fago eu. Dun ano para outro cría tantos fillos alrededor que queda como afogada e por iso a min me gusta volvelas a levantar. Aínda que este ano non deixaron de botar flores e fruto, xa vou algo tarde porque eu este traballo suelo facelo en febreiro ou así. Hoxe empeza a primavera, así que ao mellor vou un pouquiño tarde, pero totalmente aínda a tempo. Como é tan produtiva, ela mesma se reproduce, pero aquí hai demasiados fillos xuntos. Por iso eu vexo necesario sempre levantalas, todos os anos. É unha planta que necesita, nutrientes como calquera outra planta. Ao principio, cando a plantamos, sobre todo, falle falta nitrógeno, pero tamén, fósforo, potasio e calcio que xa llevamos a deixar metido no furado para que o vaya collendo a medida que se vai a ir degradando, porque o calcio xa vos teño dito que yo aporto con cáscaras de ovos. Se non vistedes o vídeo que fixen sobre abonos caseiros, recomendo vos que o miredes, porque eu na miña horta só utilizo abonos que fago eu con desfeitos que teño na casa, así que vos recomendo que o miredes. O que si lle fai falta á fresa é un sitio onde lle dé o sol e onde nada lle vai a impedir ter polo menos 6 horas ou así de sol ao día. Por iso eu as puxen aquí en esta beirada dos bancales, porque o sol vai a facer este movimento e nunca lle vai a impedir nada darlle o sol. E ter as fresas en un sitio onde podan colgar para baixo, porque así están máis libres de que as coman bichos ou paxariños, porque ao non ter onde pousarse, as fresas colgan así para adiante, é moito máis fácil coller unhas boas fresas. Pero imos por partes. O primeiro é arrancar as fresas. Como podedes ver, aquí hai un montón de fresas convivindo no mesmo sitio. É mellor viven por separado. Hai que ir collendo así cada fresa e irla separando de unha en unha. Son fáciles de quitar e casi todas teñen a súa correspondiente raíz. E de paso vamos a quitar tamén algunhas follas vellas que teña por aí.
mentras preparo o terreno e para que non sufran máis do necesario, porque xa lle estamos dando unha boa pasada, vou a botar un pouquiño de agua e deixalas á sombra. Para prepararlle a terra, a min resultame máis fácil quitar unha pouca terra de onde as vou a plantar e meterla nun capacho. E aquí mezclolle as cousas que lle vou a mezclar para que estean ben mantidas e despois devolvo a terra xa mezclada ao mesmo sitio. Agora, para preparar esta terra, temos que aportar, sobre todo agora ao principio da plantación, nitrógeno, pero tamén fósforo, potasio, magnesio e calcio. O nitrógeno vou aportar, nitrógeno aparte de outro tipo de nutrientes. Vou aportar botándolle humus de lombriz. Si tendes calquera outro tipo de estiércol, de calquera outro animal que teñades madurado, non lle botedes fresquiño, porque senón faríamos o efecto contrario. Pois podeselle botar tamén. Pero eu non teño animales, entón facer unha vermecomposteira, unha composteira de miñocas, é unha opción excelente para conseguir este ouro da terra. Apartamos a parte de arriba, que aínda está en proceso de descomposición, e máis é onde están sempre elas traballando, vedes? Entón apartamos toda esa parte e cando cheguemos así á zona onde xa non hai miñocas é porque isto xa está preparado para poder coller. Se vemos algunha miñoquiña, quitámola para devolvela ao seu sitio. E isto xa é o humus que vou a utilizar. Vou a botar tamén un pouco de ceniza de queimar madeira, porque lle vai a aportar fósforo e máis magnesio. Aquí teño tamén cáscaras de ovo trituradas, que lle vai a dar calcio e isto vai a facer que teña unhas plantas fortalecidas, que sexan fuertes. E isto son tonas de plátano secadas e moídas, que lle van a aportar tamén fósforo, nitrógeno e potasio. Para saber a cantidad de cada cousa que lle hai que botar, para ser exactas, teríamos que facerlle un análisis ao terreno, para saber de que carece ou que lle sobra. Podedelo facer. Eu recomendo máis ben sentido común e a ollo de bo cubero. Isto agora remésese todo ben. E agora vamos botando xa a terra no furado, vamos enchendo. Agora, das nosas fresas vamos a escoller pois as que máis bonitas nos parecen. Que por exemplo teñan unha boa raíz, que teñan unha planta fuerte, que se vexa así fuerte, e escollemos as que máis nos gusten. O ano pasado todo nesta fila plantín 25 plantas e agora teño casi 100. Eu vou a escoller estas que son máis grandes, máis bonitas e teñen unha raíz bastante chula, pero eso non quita de que estas que son máis pequeniñas non sexan válidas. Todas valen, todas son perfectas. A fresa é unha planta que lle fai falta moita agua, pero non encharcamento, o sea que ten que ser un sitio ben drenado, así no alto están genial. Pero polo menos nos seus primeiros 15 días de trasplantación, ou se as plantades por primeira vez, que non lle falte agua, así que se non chove, hainas que regar.
Despois de trasplantar as miñas fresas, mirade para aquí que cantidad delas me sobraron. Con estas toca facer amistades. Eu estas vounas a regalar. Pero recoméndovos que antes de regalalas todas, gardedes unhas poucas en unhas macetas ou que as plantedes, por exemplo, que as abarbedes en unha esquina ou así, por se acaso, porque pode ser que algunha destas plantiñas que acabamos de plantar, pois, non sei, por calquera motivo non vai arriba, ou quede moi pequeniña, ou morra, pode ser. Tende unha reserva para sustituir algunha por se fixera falta. En canto aos cuidados que necesitan a partir de agora, direivos que eu en unha ou 2 semanas volverei a botarlle un pouquiño máis de abono, que será con lixiviado de humus de miñoca ou con algún purín que estou facendo. Do resto dos cuidados, fixen un vídeo ano pasado que vos recomendo que miredes, que busquedes no meu canle e que veredes como hai que coidalas o resto do ano. E por hoxe, nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.